Os centros escolares de Vilanova alíanse dende o pasado ano para loitar contra o bullying. En vista de que os estudantes de sexto pro ano darán o salto á secundaria, as 5 AMPAs da vila organizan unha xornada de lecer para que os nenos e nenas se coñezan e se creen amizades. Fixéronse para que os nenos se coñezan de cara a ir ao instituto, xa que este concello temos 5 colexios, entón os rapaces van a coincidir no instituto para o ano que ven e que teñan xa unha referencia porque van a ir mezclados dos diferentes colexios e que teñan unha referencia, que non hai xa problemas de acoso nin de bullying, que se coñezan, que compartan e que convivan e fagan amigos de cara ao ano que ven. Nesta ocasión participan preto de 70 nenos e nenas. A xornada é posible grazas ao traballo das asociacións en colaboración co Concello de Vilanova e a Xunta. Dun xeito así amigable, xogando os nenos e tal, pensamos en isto porque tiñamos problemas de bullying no colexio e puxémonos en contacto cas demais AMPAs e co Concello de Vilanova, dixéronos adiante, o Concello axudounos un pouco a poñernos en contacto ca Xunta, dado que este albergue deles, e a pedir os permisos, facer os papéis, porque leva un traballo detrás e adiante. A oferta de actividades deste ano foi moi variada. Este ano contratamos unha empresa de monitores que trouxeron as pistolas Lasertag. Os nenos neste paraxe teñen un montón de árbores, campo, escóndense, disparan. Trouxemos tamén, por medio do Concello de Vilanova, que o patrocinan eles, os drons. Teñen tamén tiro con arco e taller de chapas. A xornada realizouse de forma exitosa. Os nenos e nenas xogaron e traballaron xuntos para gozar das diferentes actividades. Un paso importante para que as amizades e o respeto continúen co salto á educación secundaria.